Boa tarde a todos. Hoxe, varios alumnos desta facultade continuamos co propósito de desenvolvermos actividades en relación coa historia. O noso desexo inicial de complementar os nosos estudos de grau coa colaboración de autores de diferentes especialidades parece ir cumpríndose pouco a pouco. Neste feito, xogades todos os aquí presentes un papel fundamental. Sen o voso interese, este tipo de actos non serían posibles, polo que tedes o meu sincero agradecemento. Non obstante, levounos tempo familiarizarnos coas tarefas de organización que eran precisas. Este curso non será xa posible facermos ningunha charla máis. Queda pro que ven o obxectivo de continuarmos dende alicerces máis sólidos, que só a experiencia foi quen de construir. Nesta ocasión contamos coa profesora Diana Pelado, e inda que se trata dunha veña coñecida para moitos de vós, faise precisa unha breve presentación. Doutorada no 2015 pola Universidade de Valladolid coa tese Reinantes en uno, poder e representación de la reina en la corona de Castilla durante el siglo XV, é este un fito no desenvolvemento dunha carreira marcada, que o de agora, sobre todo, polo estudo do papel das reinas na coroa de Castela durante a Baixa Idade Media, no que podemos denominar como rexionalidade. Compre salientar neste senso a súa importante vinculación co proxecto de investigación Monarcas. Finalmente, gustaríame agradecer á profesora Pelaz pola súa amável colaboración e por todas as facilidades que nos prestou. E, así mesmo, gustaríame extender un agradecemento persoal a todos aqueles que vos procestes para axudarme, posto que houve uns imprevistos de última hora que, finalmente, puderon subsanar. En todo caso, cedo ya a profesora Pelaz. Moitas graciñas, Pablo, por esta amable presentación e, sobre todo, máis que por estar eu hoxe aquí con todos e todas vos, que para mí é un placer inmenso, é unha grandísima honra, polo feito de que o alumnado da USC este a facer este tipo de iniciativas. Para mí é un orgullo, de verdade, que se vexa, non? Que estades a facer cousas, a querer implicarvos, a estar hoxe aquí ás 7 da tarde, despois de ter un luns intenso, apretado moitas veces, cara aos exames, ademais. Aínda que teño tamén a sorte de que están a través do Teams dúas persoas moi importantes para mí, Miguel García Fernández, do IEGPS, e a profesora Concha Villanueva, da Universidade de Zaragoza. Agardo, Concha, que poidas entender máis ou menos. Vou tentar falar en galego. Tiña pensado falar en castelán, pero a presentación estaba feita en galego, pero coido que é o mellor facelo así. Máis aló dos erros que poida cometer, tentarei falar a modiño, para que tamén as persoas que están ou que estades no Teams poidades entenderme con facilidade. Decatome agora de que deixei de traducir a propia portada, pero aínda así coido que o resto está en galego, e así podemos seguir tamén unha charla máis, ou que poida estar máis preto de vos ou das vosas inquietudes tamén. Por iso tamén quixen facer unha charla adaptándome ao voso interese, non? Por iso preguntei a Pablo no seu momento de que queríades que vos falara. A revolta foi o tema, pois imos alo coas revoltas en feminino, que, como sabedes, de alguna maneira é o meu tema de traballo, a historia das mulleres, non tanto a historia da conflictividade, a historia das revoltas, as revoltas, non sei, de unha maneira máis concreta, pero aínda así vou tentar facer unha reflexión, un conxunto de reflexións en relación a este tema. Un tema, ás veces, pois complexo, que, como ocurre no caso da guerra, parece que non é tanto feminino como masculino, non? Que sempre ten esa sensación de excepcionalidade en relación ás mulleres, que sempre parecen escasas, invisibles. De alguna maneira é unha corrente ao longo da historia, non só da historia medieval, non só da historia da guerra e tampouco da conflictividade social.
pero se cadran estes temas aínda máis claro, non? Por iso, quería comenzar reflexionando un pouco e aproveitando tamén a propia imaxe que non escollín eu, senón que, bueno, que non sei se existí, Sí, disculpe. pero é unha moi boa elección por diferentes motivos e por iso quería tamén comenzar ao propósito con ela. Podedes ver un recuncho pequeno esas mulleres que parecen alleas precisamente ao conflicto, non? Mulleres que están a sair dun edificio, non temos tampouco máis datos, polo menos neste momento, non? Todas as demais figuras son figuras masculinas, como é obvio, non? Como parece que pode ser obvio. Despois, retomarei esta imaxe porque detrás dela hai unha historia que pode ser interesante tamén para nos nesta tarde. Mulleres como moneda ou como moeda de cambio, non? Por outra banda, permite reflexionar cara á victimización das mulleres. Como moito as mulleres na guerra ou como moito nas mulleres nos conflictos son as que sufren, son violadas, son as que están a morrer, pero tampouco parece que teñan máis importancia na trama en sí mesma, non? Imos ver se isto é verdadeiramente así. E a propósito destas dúas, unha terceira vía, non? Cantas mulleres ou cantos tipos de mulleres podemos ver? Cantas están a intervir neste sentido? E quero comenzar unha máxima que pode servir para este caso, pero pode servir para calquera outro na Idade Media ou en calquera percorrido histórico en relación ás mulleres, pero en relación a outras cousas. E quero darlle voz a unha persoa moito máis autorizada que a min para falar de mulleres en xeral, para falar de historia medieval, como é a profesora da Universidade de Zaragoza, Carmen García Herrero. Estades a vela, unha fotografía recente, máis ou menos recente, e tamén as súas palabras dunha maneira recente, nunha entrevista que tamén Mario Lafuente, tamén da Universidade de Zaragoza, fixo a profesora e sinalaba isto, de sonrío al recordar a un eminente profesor ya fallecido que preguntó al doctor Sesma, su tutor de tesis, por qué le había propuesto a la madrileña, a ella, realizar una tesis sobre las mujeres en Zaragoza, en la Zaragoza del siglo XV, cuando a su juicio el tema no era viable. Las mujeres en unha ciudad entera, non? Tampouco estamos a falar agora nun momento máis específico como pode ser a conflictividade, nunha cidade entera, nunha cidade como Zaragoza, ademais, no século XV. Él había pasado muchísimas horas entre protocolos notariales, pero apenas las había visto, porque es difícil encontrar lo que no se busca. Esta sigue sendo un cabalo de batalla para as mulleres, para a divulgación da historia en feminino, para a docencia, porque ás veces pensamos de como me vas a dicir algo en relación ás mulleres e non están, non había, non? Incluso cando están nas imaxes, temos dificultades para topalas, porque ás veces non estamos a velas, non queremos velas. Non que non queramos, é que estamos tan acostumados a que estean ausentes que é moi difícil atoparlas nun momento determinado. Fixádevos, en menos dunha semana de trabajo en el archivo, supe que el problema non sería la escasez, sino el exceso. E a partir de aí a entrevista xira, precisamente o resto da resposta, xira en torno á necesidade de acotar, de deixar fora estas, porque teño moitas. De alguna maneira é o mesmo que podemos atopar en calquera momento do percorrido histórico. Entón, cando Adán araba, cando Eva afilaba, onde estaba ela, non? Onde fiaba Eva? A propósito destas palabras, desta máxima, deste lema da revolta campesiña inglesa de Inglaterra do século XIV, de finais do século XIV. As mulleres están por todas partes, están en todas partes. Tampouco isto é unha novidade, non tería que selo, pero ás veces pois parece que temos que subrayalo, non? Temos que insistir nelo.
O fiado, en concreto, a actividade do fiado é unha actividade transversal, ademais. É unha desas boas actividades para as mulleres, para que non estean ociosas, elas que sempre están, non? Eu sempre estamos tendentes a preguiza, polo menos cara a igrexa, non? Entón, podemos ver a doncellas, podemos ver a rapazas, a mozas, podemos ver a vellas, podemos ver as raíñas, podemos verlas na cidade, no interior das súas casas, podemos velas en todos os lados, bueno, con estes instrumentos, ¿no? Do fiado. Aquí temos unha, aquí temos outra, diferentes tipos de mulleres nas rúas, dentro das tendas, como unha actividade cotiá ou como unha actividade profesional. Porque, de feito, é así. Dende a Biblia, dende o Antigo Testamento, temos constancia desta actividade como unha actividade positiva que chega a fosilizarse no seu percorrido histórico en relación ás mulleres. Por eso, os campesiños ou o campesinado, mellor dito, de inglés, leva a cabo esta máxima do arado para Adán, do fiado para Eva. Esa disociación entre os dous é sintomática dunha realidade que está a poñerse sobre a táboa, non? De que temos mulleres que están tamén representadas, necesariamente representadas neses conflictos. E que esta é unha actividade propiamente feminina que lles representa ata os seus extremos. De feito, nunha desas obras maledicentes relacionadas coa querela das mulleres, en clave peyorativa, temos aquí un fragmento do Corbacho que leva a cabo o arcipreste de Talavera. Vou ler só as marquiñas que teño feitas para non dar excesivo tempo a estes textos. Está a criticar a unha veciña polo que podemos intuir nun diálogo entre dúas mulleres, e nos di, labrar, por cierto, isto non sabe, labrar como sinónimo de bordar, coser a punto grueso, hilar, pues, no delgado, o que está mal. Non é sino para estrado. Yo vi a su madre vender toquillas e capillejos. Muchas veces vino a mi casa diciéndome si quería comprar albaneguillas, que son una especie de tocas para cabeza, para cubrir a cabeza das mulleres casadas. La vieja de su madre. É un texto maledicente que quere amosar as debilidades, a mala condición das mulleres, non? Pero aquí vemos esas distintas actividades que están a desenvolver mulleres e como procuran gañar a súa vida desta maneira. Pero tampouco temos que pensar que é o fiado a única actividade feminina, senón todo o contrario. É unha actividade máis, é unha actividade, un complemento, ás veces, da súa actividade. Se miramos diferentes elementos iconográficos xa nos primeiros anos do século XVI, por exemplo, en relación ás familias campesiñas, podemos atopar diferentes representacións femininas en calquera destas tres actividades diferentes en relación á gandería, en relación ao campo propiamente dito, con tarefas que están especializadas ata certo punto para as mulleres por diferentes motivos, pola súa capacidade de forza ou pola súa maior fineza para levar a cabo determinadas actividades. Podemos atopalas recollendo aceituna, ou recollendo lino, fibras textiles, ou recollendo algodón, entre outras, non? Ademais de como espigadoras, tamén temos llugueiras, en fin, son moitas as mulleres, o mesmo que poderíamos atopar no entorno urbano. Por tanto, se están en todas partes, é normal que a desigualdade tamén sexa común para elas. Isto tamén é unha obviedade, pero ás veces temos que volver a insistir nas obviedades, e por iso tamén podemos atopalas ata certo punto fiando elas a revolta, participando activamente desas revoltas. E vou retomar agora o punto inicial desta presentación a propósito da imaxe da portada ou da carátula desta portada, que nos leva a falar da Jacquerie.
nos leva a falar desa revolta campesiña, a máis célebre probablemente do territorio francés, pero ata certo punto tamén un icono dentro das revoltas campesiñas ao longo da Baixa Idade Media. Aí podemos atopar as palabras de Froissart, un dos máximos exponentes destes textos cronísticos, que nos leva cara a esa victimización das mulleres. Parece que as mulleres forman parte dunha certa epicidade cara ao pasado, ata certo punto xa anacrónica, que está moi asociada, por outra banda, a ese percorrido literario, non tanto da Península Ibérica, senón do norte de Europa e tamén de Francia. Que vemos das mulleres neste caso? Nos Jacques non vamos a atopar mulleres, polo menos aos ollos da pluma de Froissart. Porén, si podemos velas nesta representación de unha revolta campesiña. E, ademais, de novo, eses instrumentos do fiado temos aquí, de novo, como un arma neste caso. O mesmo que os aperos de labranza levaban nas súas mans os campesiños. Temos aí un rexistro iconográfico que é interesante porque non sempre imos atopar mulleres neses outros testemunhos. Pero, en relación ao propio texto, como dicía, non vemos campesiñas como tal neses perros rabiosos, deses cans rabiosos que ele está a falar. Non teño recollido, coido que esas palabras concretamente nestes fragmentos, pero sí que está na propia crónica esa referencia maledicente cara ao campesinado, senón que podemos atopar mulleres da nobreza. Ao fin e ao cabo, Froissart é un nobre. El está a dar a súa impresión dun campesiñado malévolo, que quere acabar cun orde establecido que é positivo aos ollos de Froissart, ao menos. Vou ler estes fragmentos que truxen aquí a propósito. Sen outro consejo y sin otra armadura, máis que bastones con puntas de hierro y cuchillos, se fueron a la casa de un caballero que estaba cerca de allí. Destruyeron la casa, mataron al caballero, a la dama y a los hijos grandes y pequeños y lo incendiaron todo. Luego se fueron a un castillo y allí aún actuaron peor, pues cogieron al caballero y lo ataron a una estaca muy fuertemente y muchos violaron a la mujer y a la hija delante del caballero. Después mataron a la mujer que estaba encinta, a su hija, y a todos los niños. A maneira de amozar esa crueldade ata límites insospeitados, non? As damas y doncellas del país, caballeros y escuderos que pudieron escapar, tuvieron que huir a Meaux en Brie. Así tuvieron que hacerlo la duquesa de Normandía, la duquesa de Orleans y gran cantidad de altas damas como cualquier otra para protegerse de ser forzadas y violadas y luego muertas y asesinadas. Enseguida fueron a ver a la duquesa y a las otras damas que se alegraron mucho de su llegada, pues todas estaban amenazadas por los Jacques. Aquí esa apelación ao masculino, ¿no? Masculino o neutro pretendidamente universal. Dende logo, a través das palabras de Froissart non temos maneira de sabelo con certeza, pero sí que teríamos que, polo menos, reflexionar un pouco, ¿no? Se dentro desa denominación en masculino temos tamén a posibilidade de ver as Jacques, neste caso. Los campesinos de Brie, incluso por los de la villa. Esa preocupación en relación ás damas da nobreza, esa victimización, por outra banda, ¿no? que leva a cabo Froissart. Cuando aquellas nobles damas que estaban albergadas en el mercado de Meaux, bien protegido porque lo rodeaba el río Mer, vieron tal cantidad de gente, sintieron miedo y terror. Aí podemos ver o mapa precisamente onde estaría situado o mercado, ese mercado ben protegido. E precisamente a imaxe da carátula é o que está a mostrar. O momento en que as damas poden sair seguras do mercado porque os nobres, os cabaleiros, están a rescatar esas damas, ¿no? Esa victimización delas, esa épica da doncela ou da dama neste caso que non pode levar a cabo outra actividade ante a violencia que tentar fuxir, atopar un refuxio, neste caso un mercado, e estar allea a calquera tipo de violencia, non?
parece. Ata certo punto pode ser unha maneira de instrumentalizar o discurso, de amosar a crueldade das persoas que están a desafiar a orde establecida, neste caso, non? Como un campesiñado que, por outra banda, está a sufrir os efectos da guerra, dunha fiscalidade cada vez máis santa, cada vez máis potente cara a eles. Entón, as mulleres, neste caso, teñen esa capacidade para subrayar a crueldade dese grupo. Pero máis nada, tampouco temos máis posibilidade para chegarnos a elas. Ás veces as mulleres tamén son instrumento, en calquera caso, instrumento para fiar verdadeiramente a revolta, unha revolta masculino tamén, a partir da súa propia palabra, esa mediación que é unha condición política de primeira orde en relación ás mulleres, poder desenvolver unha actuación en masculino posteriormente. É precisamente o que podemos atopar noutra tradición textual moi diferente, a tradición de Pero López de Ayala en relación a un conflicto que está máis ou menos nesa mesma altura, un pouquiño máis tarde, cara aos primeiros 60 do século XIV, que o denominado feito da raíña Doña Blanca ou Dona Blanca de Borbón, que esta raíña triste, como podedes, supoño que é suxerente, ¿no? o que está expresando a través da miniatura. Blanca é a muller de Pedro I de Castela, pero o rei non quere recoñecela como tal. El ten amores con María de Padilla, entón non está interesado en desenvolver verdadeiramente unha relación afectiva ou política, en calquera caso, con Blanca de Borbón. Entón está a movela a través de diferentes cárceres ou de diferentes fortalezas ao longo da península, e cando chega ata a cidade de Toledo, que é o que está detrás do texto, ela, xunto con unha das súas criadas, unha ama, vai mover as mulleres da cidade de Toledo e, a súa vez, estas, a cidadanía de Toledo, a favor da propia raíña. A cidade de Toledo e despois outras máis da coroa de Castela van levantarse en defensa da súa raíña fronte ao seu rei. Están a defender a súa legitimidade, pero, como vemos aquí, é unha cadea de sororidade ata certo punto a que está a desenvolverse, e como despois os cidadáns consideran que teñen que estar xunto a súa raíña e non xunto ao seu rei, porque está a facer as cousas mal. Isto tamén é interesante, porque aquí vemos como unha revolta de signo político, en calquera caso, está a desenvolverse propiamente ou exclusivamente a través dese ultraxe que está a producirse en relación a Dona Blanca. Se queremos atopar mulleres que están a participar deses presupostos das revoltas, tamén podemos atopalas, e tamén en relación a algúns dos sucesos máis característicos da Baixa Idade Media, como pode ser precisamente o conflito dos Chompi na cidade de Florencia. Aínda que tampouco a cronística é moi doada para atopalas, si podemos ver algúns destes retazos, por exemplo, a través desa muller que conservou unha bandeira dos Chompi, que é un instrumento prohibido despois. Estamos 2 anos máis tarde de que pechara o conflito propiamente dito, e ela conserva esa bandeira, uno de esos símbolos da pertenencia a ese movimento en relación aos oficios peor considerados, neste caso, pola arte da alá. Entón, podemos ver, non? Ás veces non a represalia, ás veces non tampouco a historiografía propiamente dita, pero sí a preservación da memoria.
daquelo que é importante para estas mulleres, ou incluso tamén podemos velas o ter constancia de algunhas delas neses conflictos de primeira man, como é o caso da revolta campesiña de Londres, de Inglaterra, cara a Londres, dende a cidade de Kent. Neste caso temos a Joanna Farrow, definida como perpetradora e líder dos rebeldes. O sea, na cidade de Kent é unha muller a que está a liderala. Por iso tamén non debe ser para nós extraño pensar volver de novo, ¿no?, a esa máxima, cando Adán, Araba e Eva fiaba onde estaban os señores. Temos Evas neste tipo de revoltas. As temos, ademais, practicando os mesmos actos de crueldade, os mesmos feitos de crueldade que podería cometer un home. Isto tamén debería apartarnos deses esencialismos ás veces nos que podemos tentar ou ter a tentación de caer, de que as mulleres están fora da violencia, actuarían de unha maneira diferente. Ao fin e ao cabo son fillas do seu tempo, como son os varóns. As mulleres da Idade Media teñen esa mesma cultura. Por iso, o que para nós pode ser un feito completamente inhumán, que non podería entenderse nunha muller, nun momento determinado pode levarse a cabo, pero tamén como pode levarse a cabo nun hombre. Precisamente ela ordea a morte do tesoureiro de Kent. E precisamente por iso pode chamarnos a atención que se vemos as representacións da época non atopamos ninguna muller, por exemplo, na entrevista que está a facerse entre Ricardo II e os líderes da revolta, tampouco en relación a estas outras figuras que aparecen ao redor, tampouco cando se amosa precisamente o asesinato do chanceler Simon Sudbury, o arcebispo de Canterbury, e tampouco dese tesoureiro ao que acabo de facer mención neste momento. Ela ordea, pero aquí non está representada. Iso tamén contribúe a que esquezamos esa presencia femenina, de que non teñamos constancia documental gráfica neste caso delas. Ás veces tampouco a temos cando queremos divulgar. Aquí estades a ver un símbolo que pode amosar con claridade do que estamos a falar, das revoltas husitas. Aquí vedes os carros de combate que servían tamén como un parapeto para facer máis difícil o acceso a estas defensas por parte dos husitas, neste caso husitas utraquistas ou calicistas, a facción máis moderada deles. Porén, non faltan testemunhas máis decimonónicas en relación a esas mesmas consideracións nas que sí podemos atopar mulleres que están a desenvolver a guerra, porque no caso das mulleres husitas sí temos diferentes exemplos da súa participación, tanto na defensa das murallas de Praga como diferentes capturas que van sufrir ao longo das guerras, das diferentes guerras, porque verdadeiramente non estamos frente a unha campaña só, senón varias que están a sucederse no tempo. Precisamente esa tradición neste caso en relación á sociedade bohemia, a sociedade de Praga, pode remontarse moito máis atrás no tempo. Quizáis por eso pode fosilizarse ata certo punto esa experiencia feminina que a princesa fundadora de Praga desenvolve xunto con un conxunto de doncelas que tamén son guerreiras, como a propia raíña, ou pode ter unha historicidade diferente a hora de narrar ou de construir ese relato, de ser ata certo punto máis doado ver a esas mulleres nese sentido, ou nese percorrido historiográfico. É significativa tamén a trayectoria da raíña Sofía de Baviera, que va a apoiar a Janus nos primeiros tempos da súa política coa Igrexa.
Aquí estamos tamén a ver unha relación diferente entre as mulleres dun xeito político, pero tamén religioso, ata certo punto, aínda que a raíña non vai estar fora da Igrexa como si ocurrirá cos husitas propiamente ditos. Temos, en calquera caso, tamén outras mulleres husitas que están, outras mulleres, mellor dito, que están a favorecer aos husitas, como Berta de Stedberg, que aproveita a morte do seu home para facer ela parte ou formar parte deses apoios cara aos husitas, neste caso cara a rama moderada, prestándolles castelos, financiando recursos. Así que podemos ver tamén unha individualidade por parte desas mulleres. Non só é unha tradición familiar, sino que é unha cuestión puramente individual. Iso tamén é significativo, porque ás veces podemos ver a mulleres, imos ver algunos casos a propósito, defendendo os intereses familiares, as súas facendas, pero tamén vemos que teñen esa capacidade de desenvolver un pensamento político propio. E iso tamén é interesante, porque, de feito, ela está a aproveitar que queda viúva para facer esta actividade, ¿no?, en relación aos utraquistas. Tamén, se nos fixamos na rama máis extrema, a rama taborita, podemos atopar uns termos de semellanza entre homes e mulleres cara a unha sociedade máis comunal, unha sociedade que quere acadar cos principios señoriais, aproveitando tamén esa realización dos principios de Tabor na sociedade apocalíptica, o que está agardando pola segunda venida de Cristo. Isto vai ser precisamente esa consideración cara as mulleres un motivo de especial controversia entre as ramas, entre ambas, entre os utraquistas e os taboritas, pero máis aló disto, desas diferentes consideracións, podemos ver tanto mulleres dende un punto de vista acomodado participar do movimento husita neste caso, de alguna maneira, como tamén poderíamos ver en relación ao catarismo, en relación a aquelas mulleres que desenvolven tamén unha actividade moi afín, moi filocátara cara a esta igrexa, na plena Idade Media, como mulleres que están a participar tamén desa defensa dos presupostos teóricos, da súa maneira de vida, en definitiva, non? Que é o que nos leva a ver esa captura de esas máis de 150 mulleres husitas que foron capturadas polo margrave de Meixen, armadas e vestidas como homes. Ese fenómeno tamén do travestismo, que de alguna maneira imos ver a continuación que é, ata certo punto, un recurso doado para introducirse as mulleres na guerra, e ás veces tamén pode ser unha problemática a hora de representalas, poderíamos intuir, non? E tamén esa ordenanza militar de Xiska, dos principais capitáns deste movimento contra prostitutas e mulleres adúlteras, é dicir, non estamos a falar de mulleres que estean a seguir ao exército husita, senón que son mulleres que están a pelexar os husitas, porque son elas mesmas husitas tamén, non? Forman parte dese movimento. Ese fenómeno do travestismo podemos atopalo en outras rexións diferentes e contribúe dunha maneira moi convincente a desenvolver case mitos heroicos, case que están dentro do legendario, que como acostumamos ás veces a ver as mulleres en relación á guerra, en relación á revolta, que poden, non sei, ata certo punto erixirse como heroínas. Podemos pensar para a Idade Moderna en María Pita, Agustina Zaragoza, Agustina de Aragón, coñecida desta maneira, aínda que o seu apelido era Zaragoza.
poderíamos ver tamén este tipo de representacións que levan a cabo unha identidade en clave xa máis decimonémica, máis nacionalista cara ao noso presente. Non? Desa maneira, a Idade Media fosilízase nestes ámbitos. Temos o caso desta escultura, precisamente, de Jimena Blázquez, que estivo a cabeza da defensa de Ávila contra os musulmáns precisamente a través da astucia, a través do engano, de facer ver ou de facer pensar neste caso a cidade de Ávila como unha cidade protexida, que non estaba sen os seus homes, que era precisamente como estaba, porque eles tiñan salido para a guerra contra os musulmáns, pero elas van vestir como homes. Aquí temos ese sombrero que quere amosar, e con ese hábito un pouco tamén a masculina levan a cabo este engano. No caso da cidade de Palencia non se produce verdadeiramente un engano, ou polo menos non temos constancia de que se leve a cabo, pero sí que temos constancia de que son as palentinas as que frean o avance do duque Juan de Gante, de John of Gaunt, duque de Lancaster. Precisamente isto é o que lles permite a día de hoxe levar esa expresión do dereito de tocas cunha banda dorada en recordo do privilexio concedido polo rei pola xesta heroica que tiñan conseguido facer as mulleres. E tamén temos en Galicia outros exemplos igualmente significativos, coñecidos ás veces ou non tanto, como pode ser o caso de María Castaña, dentro do imaginario lendario lucense neste caso. Aquí temos diferentes versos xa moi posteriores, dentro do romancero de Lugo, tamén dentro dun poema de Bos Aires que vou ver na seguinte diapositiva, nos que podemos ver como esta muller que en un momento determinado se enfronta cara ao bispo, pero López de Aguiar queda na memoria ata o certo de que temos esquecido de onde ven, pero sí temos coñecemento do nome de María Castaña e precisamente parecenos que unha cousa como para sorrir, ¿no? Verdadeiramente como que está dentro do imaginario, da lenda, non verdadeiramente dentro da historicidade como tal, pero verdadeiramente se parece que nos anos finais do século XIV esta muller consigue rebelarse como o resto dos seus familiares contra o bispo Aguiar. Aquí temos tamén algún outro deses testemunhas, deses exemplos. Para rematar tamén este vistazo cara as mulleres épicas, poderíamos denominalas, non? Como se crea ou se xenera ás veces esa historia. Teríamos tamén casos como o de María la Brava, unha muller salmantina neste caso, cuxa historia queda contida nos feitos de Alonso de Monroy, clavero e mestre da Orden de Alcántara, que desenvolve unha crónica diferente, unha crónica dende o punto de vista propio dun militar e que engade esta historia, esta reflexión en torno á venganza que vai perpetrar María de Monroy, María coñecida como a Brava, a partir de entonces, ante a morte dos seus fillos, que vai tomar a xustiza por outra banda, e citando a Rosalía, perseguindo ata Portugal aos Manzanos, os irmáns Manzanos, que tiñan asesinado a seus fillos. Ela, ademais, quero tamén sinalar esta mención dicotómica entre o xénero masculino e feminino, vai levar a cabo. Alonso de Monroy dice que doña María les ponía los ojos a los cadáveres dos seus fillos, los ojos sin echar lágrima ni hacer ningún acto mujeril, mas estaba con el corazón tan fuerte que ningún varón romano se le igualaba.
Assad se parecía en su gesto a la ferocidad de su ánimo y todos tomaban espanto de verla con tanto sosiego. Esa dicotomía, ¿no?, entre o que es propio das mulleres, esa mollez, ese languidecimento, as lágrimas, e ás veces o que podemos atopar que é moi diferente, ¿no? Ela no, continúa, se fue una noche a más de medianoche a la posada de los Manzanos y con un bigón que llevaban los 20 escuderos y ella delante con sus armas, una especie de ariete. Del primer golpe dieron con las puertas en el suelo y no eran bien caídas en el suelo cuando doña María estaba dentro con 10 escuderos y los otros 10 quedaban guardando la puerta y unas ventanas. O texto continúa. Ela vai decapitar os seus a estes irmáns Manzanos, vai depositar as cabezas, polo menos en relación ao que Monroy comenta, encima das tumbas dos seus fillos para marcar que a venganza está rematada, por así decir. Isto que reflexa diferentes maneiras, diferentes experiencias de mulleres moi distintas, tanto no tempo como no espazo, que están familiarizadas coa guerra, que levan a cabo actividades propias, o que podemos considerar propias dos varóns. Elas non son alleas á guerra, tampouco a revolta, tampouco a desigualdade, os motivos que levan a cabo esas reclamacións, e tampouco nun momento determinado a facer venganza, a levar a cabo esa venganza contra os que lles fixeron algún tipo de mal. Temos exemplos de mulleres que tamén van participar desa guerra de unha maneira máis activa, sobre todo no caso das raíñas é máis doado atopalas, tamén facendo reparacións nas murallas ou ás veces construindo fortalezas como tal. Temos o caso de María de Molina labrando o alcázar da cidade de Toro porque estaba mal parado, é unha das súas vilas do seu señorío. Desta maneira moderniza as defensas da villa. María de Aragón fará o mesmo no caso de Arévalo. Temos aquí as defensas de Forlí, neste caso tamén labradas ad hoc por parte de Catalina Sforza fronte ás tropas do duque de Milán no ano 1491. O sea, temos diferentes modelos femininos que están a desenvolver ese tipo de prácticas, é dicir, como se tratara dun varón, porque ao fin e al cabo teñen as mesmas responsabilidades que poden ter un varón, estas mulleres, que son señoras, administradoras de territorios máis ou menos amplos, máis ou menos extensos. Ás veces podemos ver esa maneira de crueldade tamén dentro da cronística en relación a mulleres que están tamén a formar parte, mulleres do común, mulleres anónimas ás veces. Alonso de Palencia amosa este caso, neste caso en relación á cidade de Segovia, la que obliga a los habitantes de Zamarramala a empuñar las armas en defensa de su inmunidad. Los crueles sarracenos mataron a algunos de los que le resistían y a 2 mujeres de las que suministraban armas a sus maridos. Tomáronlas los de Segovia apenas supieron lo ocurrido y corrieron a dar muerte a los infieles. Diferentes experiencias dentro de esas diferentes actividades dentro de las diferentes condicións femininas. Se miramos cara ao País Vasco, tamén temos situacións moi interesantes a propósito que Yanire Castrillo Casado ten comentado, ten exposto nos seus últimos traballos que, podedes atopalo neste caso na páxina web da revista Arenal do 2018. En concreto, imos ver diferentes casos, pero quero comenzar por este, en relación ao caso, exemplo, da vila de Marquina, que señala que por cuanto se fallan en esta dicha villa de Marquina muchas mujeres embarraganadas y mancebadas, con muchos lacayos e malfechores e aunomes e casados,
los cuales son algunas de ellas alcahuetas y otras fechasoras, feiticeras, hechiceras, rechatoras, testimoñeras, porasadas e desporasadas, por causa de las cuales se revuelven e han revuelto nesta chavilla sus rabales e merindad muchos ruidos e escándalos. Esta é unha maneira moi clara, moi sugerente de atopar a relación de revoltas propiamente ditas, ruidos, escándalos, entre los vecinos y las vecinas de ellas, y aún lo que es más feo y abominable, que desfaman y han desfamado las tales alcahuetas, rechadoras y fechadoras a muchas nobles damas casadas y por casar, y a muchas fijas de nobles hombres, por lo cual merecen y deben haber pena. En ello de lo mandamos que sean desterradas y barridas, y por esta nuestra sentencia desterramos y vanimos de la dicha villa y tierras con 3 leguas en derredor. Temos tamén, por iso quería comenzar con este caso, eses exemplos de adaptación das penas ás mulleres nestes casos en relación á pena, neste caso, por ser mancebas, por ser amantes, se queredes. Manceba non teñe esa denominación, pero neste caso sí que estaríamos a falar desas mulleres que polas cales os varóns ou os homes non queren casar coas mulleres honestas ou manteñen algún tipo de relación adúltera. Que iso sería máis ben o que podemos atopar en relación á mancebía como tal, non tanto en relación á prostitución, que mancebía tamén pode ser unha palabra un termo un pouco polisémico, pero neste caso sería así. Cales son esas mulleres? Aquí tedes unha listaxe de todas esas mancebas con quen están a manter esas relacións. Vedes que son unhas cantas as mulleres que están a practicar esta maneira de vivir e que van sufrir esas represalias. Por tanto, diferentes expresións, diferentes maneiras, diferentes actuacións en relación a esa revolta, que tamén non sempre está fiada en relación ás mulleres, non tamén espiñada en relación a esa maneira de desfacer ou de querer desfacer a revolta. Ás veces as mulleres sirven para clamar a piedade dos homes, dos reis, precisamente, en relación a rebeldes, a persoaxes incómodos para a monarquía. É precisamente o que está a mostrar este cuadro decimonónico en relación á raíña Filipa ou Felipa de No, en relación ao rei de Inglaterra, o seu esposo, que ten aquí diante os seus rebeldes do paso de Calais e que quere darlles morte. A raíña vai conseguir que non se practique esta pena. Ás veces, a resolución deses conflictos xeneran novos conflictos ou non consiguen frealos, pero aínda así son interesantes. Temos diferentes casos, ou poderíamos atopar diferentes casos. En Venecia, por exemplo, a comezos do século XIV, en relación a unha insurrección que vai sufrir o dux veneciano, temos unha intervención de unha muller contra o portaestandarte. Vai tirarlle pedras para conseguir que a insurrección non chegue a prosperar. En París temos tamén como unha muller revela a conspiración que está a producir o duque de Borgoña e, polo menos, desfacer esa revolta tamén. En Olmedo, na guerra, no contexto da guerra entre Álvaro de Luna, o rei Xoán II e os seus cuñados, os infantes de Aragón, que son turmáns tamén del, amosa este outro caso. Catalina Sánchez, la copera, que intercambia información, que está a facer tarefas de espionaxe, poderíamos dicir, para rendir a vila sen que haya desperfectos, sen que haya mortes por parte dos seus. Ás veces estas prácticas van ter consecuencias negativas, moi negativas para elas. Palencia comenta, por exemplo, que, entre outros, 2 mulleres sufriron duro castigo por prestar apoio a Fernando el Católico
fronte ao conde de Haro, que estaban tamén a pasar esa información, neste caso favorable aos reis católicos, fronte ao señor da cidade de Burgos, en San Felices de los Gallegos, neste caso en Salamanca, na fronteira, na raya con Portugal. Foron aforcados e torturados os veciños, así homes como mulleres, porque por lixeiros indicios sinaláronse polos portugueses como apoio fundamental en relación aos reis católicos. Aquí o cronista o que está a querer amosar tamén por outra banda é a complicidade entre a población e os reis católicos. Alonso de Palencia é un cronista moi favorable aos reis católicos. Entón, quere amosar esa capacidade de conectar, de conquistar ao povo, de querer, pola súa parte, arriscar a súa vida en relación aos novos reis que están por vir. Iso é tamén interesante, non? A lectura que temos que facer en relación ao condicionamento que pode ter a hora de escribir, neste caso, o cronista. Esa introducción do matiz a hora de interpretar os feitos. Imos de novo para o País Vasco e aí podemos ver de novo esa vontade de mediación entre os bandos, entre as loitas de bandos que son moi coñecidas e sistemáticas no caso do País Vasco, entre o bando oñacino e gamboíno. Por exemplo, temos aquí a Juana de Arteaga, irmá de Gómez González de Butrón, líder dese bando, do bando oñacino, muller dun que participa noutro bando, de Fortún García de Arteaga, dos gamboinos, que estivo tentando evitar ese enfrontamento armado con ese outro bando na batalla de Murguía, andando doña Juana de Arteaga, a súa hermana, en tratar treguas entre eles. Outro caso semellante, neste caso, mediando unha muller nunha disputa entre os bandos Salazar e Somano nas encartaciones. Foi ferida doña Urraca Fernández, mujer de Furtuz Sánchez de Murga, que andaba departiendo entre ellos e de unha saeta polas espaldas la ferieron los marroquines e murió della a cabo de 9 días. É dicir, unha mediación de tregua no mesmo contexto do conflicto, arriscando verdadeiramente a súa vida. Tamén no caso do lume en Mondragón é moi coñecido neste sentido. A propósito, se levanta todo o concello de Mondragón, neste caso, queman as casas dos principales das vilas. En este caso, a muller o que va a tentar, doña Constanza, é achegarse ao rei para avenirse que poida facer venganza ou reparar eses daños. Non será o único caso. Temos tamén a propósito a Endecha, que é un poema como un poema elexíaco que leva a cabo doña Sancha Ochoa de Ozaeta tras a morte do seu home. Tedes aquí os versos en euskera, tamén teño traducido das palabras de Luis Michelena ao galego neste caso, dende o castelán, por suposto, que non teño idea de euskera. Pero precisamente é o verso que toma Yanire Castillo para facer a construción do seu primeiro título en relación a eses conflictos, esa participación feminina nos conflictos vascos, neste caso, que nos di: esta terra dos pés trémeme tamén as 4 carnes, pois Martín Báñez morreu en Ibarreta, tomarei nunha man o dardo, na outra o facho acceso, prenderei lume a toda Aramallona. É dicir, esa vontade, o mesmo que estábamos a comentar antes en relación a María la Brava, esa vontade de facer venganza, de non deixar a memoria esquecida do seu home, ese quemarei, prenderei lume ata os cimentos da vila, que tamén moi interesante. Esa construcción dunha imbricación feminina, non só en relación á súa propia experiencia, sino tamén en relación a esa familia, a ese contexto e ás veces tamén en relación á propia cidade inteira, como é o caso que Palencia quere amosar neste outro caso.
que nos di. Mezclóse la gran alegría de los vencedores, el llanto y los lamentos de una mujer por la pérdida de su único hijo muerto en la refriega. En medio de su dolor, dijo con cierta satisfacción que no quería turbar la gloria de todos los convecinos con sus quejas, pues al fin había dado vida a un hijo cuyo valor había sido utilísimo a la patria hasta el último aliento. Unas palabras que poden soar moito máis contemporáneas no sentido decimonónico do termo, non tanto quizáis no momento actual, pero esa instrumentalización incluso da vida do fillo neste caso, e como poderíamos intuir tamén que esa nai está presente na propia refriega, polo que sexa, pois ela ten outra sorte distinta. Esa maneira de construir un discurso, neste caso de novo Palencia, que temos que interpretar máis aló da propia visibilidade feminina, que é o que el quere amosar, non? Esa capacidade dunha nai, neste caso, para entregar o seu fillo, que por outra banda, podemos telo visto, non? No caso medieval pode amosarnos ou pode recordarnos outros sacrificios maternos ou maternais nese sentido. Dentro destas loitas polo propio que tamén é o familiar, poa herdanza, podemos ver precisamente casos como o da condesa de Santa Marta, fuxida para Castela primeiro, pero despois achegada de novo ata a súa vila, o seu castelo de Ribadavia, fronte aos irmandiños, que será tamén asasinada por estes. Mulleres, por tanto, en moitas desas diferentes revoltas cun signo máis político, cun signo máis social ou máis de desigualdade económica, ás veces anónimas, ás veces non tanto. É dicir, temos unha transversalidade tamén a hora de ver esas mulleres que é moi positiva no sentido de que máis aló de ver que sexan menos en número, que é certo, son menos en número, podemos intuílo polo menos nese sentido, sempre teñen que estar. E ás veces tamén podemos arriscarnos a pensar que son moitas máis das que coñecemos, porque ao fin e ao cabo as nosas fontes son moi parciais e por outra banda ás veces non temos, mellor dito, unha conexión co xudicial, cunha documentación que quera sistematizar o que pasa, senón que quere facer memoria do que está a pasar, que quere construir historia. E iso tamén, neste momento, no que a veracidade e a verosimilitude conviven nunha fragilidade moi interesante, ás veces pode xogarnos malas ou non tan malas pasadas. Mulleres en calquera caso poderosas, empoderadas, coa capacidade de facerse oír ou de querer amosarse no tabuleiro político, social, porque ao fin e ao cabo non están fora da súa sociedade, son parte da mesma. Por iso tamén a importancia de non caer na tentación de velas apartadas, porque senón algo tan común como que eu estou a ver diante da min, que son varóns e mulleres, pode parecer que están xustapostos, pero non xuntos. E iso é un risco que ás veces na historiografía cae con bastante recurrencia, como ás veces sabemos, non? Esa necesidade de aínda que estemos a falar dun sistema patriarcal, non ter tampouco a necesidade de amosar a excepcionalidade feminina. As mulleres non son excepcións, moitas veces tampouco son excepcionais no sentido de que son moitas, somos moitas. Poden ser excepcionais algunhas das súas prácticas, pero tampouco verdadeiramente, porque non temos esa necesidade de sinalar que un home é excepcional. Un home parece que simplemente é o que ten que ser. Tampouco é positivo sinalar, dende o meu punto de vista, ao menos podemos debatilo, dende logo, que unha muller sexa excepcional nun momento determinado, porque verdadeiramente tampouco son, porque elas están a facer moitas cousas en todos os contextos da vida cotiá, da vida política, e iso é interesante en sí mesmo. Pode ser excepcional que o cronista chegue a amosar esa condición.
pero non verdadeiramente. É bastante máis común do que podemos pensar. E, finalmente, esa necesidade de insistir que tanto por sí mesmas como en relación ás súas familias, liñaxes, cidades, reinos, señoríos. É dicir, isto tamén é unha práctica moi interesante que ás veces esquecemos tamén. A necesidade de ver conectadas as persoas. No caso das mulleres é aínda máis doado, porque temos esa sensibilidade de velas como a muller de, a viúva de, a nai de, a irmá de, pero non só. Tamén teríamos que velo a contra, ás veces, os homes que están a desenvolver, a practicar unas tarefas en relación. Para as mulleres, aínda así, é moito máis doado, porque o rexistro documental é, ata certo punto, moi acostumado que leven a cabo ese tipo de consideracións, de que están a conectar unha rede, están a desenvolver unha actividade que non é solitaria, que non é individual propiamente, senón que está relacionada con non só con unha sororidade, senón con unha capacidade relacional moi interesante, moi positiva. Pero, en calquera caso, coido que tamén sería interesante telo en conta, porque se elas teñen esa capacidade de sufrir, tamén teñen esa capacidade ou esa necesidade de actuar, de falar, de facer, en definitiva, o que sexa. En calquera ámbito, insisto, da vida política, social, económica ou cultural. Así que, non sei se queredes facer alguna pregunta ou comentario, quedo a vosa disposición e agardo ter construído un fío máis ou menos coherente que nos ten levado de aquí para lá, pero, bueno, agardo que fora interesante dentro deste tempo xa voso do voso ocio que estades a compartir comigo esta tarde. Graciñas a vos. Bueno. Contamos con 20-25 minutos para facer unha especie de debate, para que formuledes todas as preguntas que desexedes, en fin, quen que ir a falar, pois, por favor. Claudia. Eu, o sea, porque, a ver, espera que me aclaro primeiro. Cando aparecen as mulleres representadas, aparecen sempre ao lado dun home ou como por detrás, como si nun segundo plano, e a ver as ainas, sabes, que gobernaban, tiñan o seu poder, pero está asociado con algo masculino. E non están de todo, ou a miña pregunta é, non están de todo representadas porque no contexto no que estaban non interesaba representalas ou pola interpretación que se lle dá de maneira historiográfica? É unha boa pregunta. A ver se consigo contestarla de alguna maneira. Hai que ter en conta diferentes factores a propósito, non? Por unha banda, en relación, por exemplo, a cronística, as consideracións que o autor poda levar a cabo. Evidentemente son todos homes. Entón, iso xa imprime unha dicotomía dunha alteridade sexual, neste caso, cara á explicación das mulleres. As crónicas tamén hai que ter en conta que moitas veces teñen unha arquetipación dos modelos, dos discursos, tanto de homes como de mulleres, en positivo e en negativo. Entón, ás veces, ou polo menos teríamos que ter precaución, sobre todo con esas historias dende o anonimato que están a construirse, esa nai que chora ante o fillo, pero que é un pouco unha figura mariana, ¿no? De alguna maneira, ese carácter case redentor, ¿no? Da morte do fillo. Pero noutros casos, sobre todo en relación a mulleres que teñen nomes e apelidos para eles, é dicir, que son coñecidas por eles ou a través da documentación que os cronistas, de alguna maneira, están a compoñer os seus textos a través dun conxunto documental que eles teñen diante e que nós despois, pois, ás veces non, moitas veces non.
Entón, esas outras mulleres, sobre todo da aristocracia, ás veces das liñaxes urbás, ou sobre todo as raíñas, se forman parte do seu cotiá. Entón, é máis doado que desenvolvan unha participación máis afín á realidade, aínda que as crónicas tamén hai que ter en conta que non queren amosar absolutamente todo, sino construir unha visión máis ou menos veraz dun conxunto, dun período, dun reinado, dun territorio, depende, non? Dos límites cronolóxicos que cada unha deses textos teña. Entón, hai que ter un pouco en conta todas estas cousas. Están representadas en relación ás súas familias? Pois moitas veces porque, de alguna maneira, son parte dun entramado. Tamén, ás veces, poderíamos facer o camiño inversa, ver esas conexións que un home pode manter coa muller, pero parece que é máis doado facelo neste sentido, porque parece que un home, pola súa vida máis pública, pois xa posee, non? Xa posúe esa maior publicidade. Non parece que non teña que estar achegado a ninguna delas. Aínda así, son fíos que podemos ver, son nexos que podemos ver, pero tamén queda moito por facer en relación ao estudo da masculinidade ou das masculinidades nese sentido. Pode ser un camino que dende as feminidades estea a facerse un pouquiño máis, pero aínda queda por facer e construir esa masculinidade en relación tamén. Non sei se teño contestado ou se queres, porque era unha cousa un pouco complexa en calquera caso. Antón. Andrés, perdóname. Respecto da sonoridade, que é o que falaches da ronda esta de Toledo, sí. Tamén en relación ao seu traballo de outra asignatura de Galicia 2, entre as mulleres por exemplo, unha nobre a súa ama, sí, a súa sirventa ou así, existía complicidade, bueno, dependerá do caso, obviamente, pero bueno, eso, como era, ou era algo falso? Dependería, ¿no? Pero no caso concreto que ti sinalas en relación ás amas, posúen unha afinidade, unha autoridade sobre estas mulleres absoluta. Son as súas figuras de referencia, de confianza, que podemos ver, ¿no? A través, neste caso, a través do feito da raíña Doña Blanca, pero non só. Eu non sei como explicar, é un vínculo moi forte que está a construirse entre eles dende a súa máis terna infancia, por iso ás veces son as figuras que incluso cando son desposadas non queren prescindir delas, van quedar con esas coa protección que lles dan este tipo de persoaxes. Pero tamén os varóns nun momento determinado. Por exemplo, estou a recordar unha carta que envía o príncipe Xoán, fillo dos reis católicos, antes de casar con Margarita de Habsburgo, a súa ama, que xa non lembro exactamente porque non está a acompañalo, el queixase amargamente de que non estea con el. O sea, pero ata un punto que parece que sexa un enamoramento cara a ela. É como unha sensación, unha complicidade, e coas raíñas é unha cousa que, máis aló do que poidamos coñecer das amas, son a súa figura de referencia máis clara. Tenen unha capacidade de influencia brutal. Esa confianza, no caso do feito de Toledo, está completamente xustificada, porque é ela, esa ama que pode sair
cárcere, da fortaleza na que está doña Blanca, a que leva a cabo todo ese trámite entre a súa señora e as señoras de Toledo. Sí, respecto ao caso da revolta de Iquel que comentaches, o caso de que non se representa a Joana, que foi a que manda ao asesinato dun tesoreiro, non se representa no cadro. Esta falta de representación responde a motivos puramente misóxinos ou responde máis a motivos políticos de non representar ou non personalizar ao enemigo para que así tampouco se mitifique nin darlle xogo? Poderíamos ver diferentes motivacións a propósito. Tamén podemos ver simplemente, ás veces, o máis doado é o máis probable, non? Que a persoa que ilumina non teña información ao respecto. Porque neste caso tamén depende da tradición textual que estemos a comentar ou que teñamos na man, pode que esas referencias iconográficas vayan en relación a un texto no que non está contida a presencia feminina. Entón, xa non temos posibilidade de que estea representada propiamente. Pero sí que é certo que estes días tentando buscar máis mulleres nas refriegas e demais, máis aló da victimización delas, non é doado, bastante escaso atopalas empuñando armas. Eso sí que é tamén curioso. Son moi minoritarias estas mulleres dende o común, dende o anonimato, que aparecen con estas consideracións. Iso é interesante en sí mesmo. Pode ser unha falta de... Si queremos amosar 7.000 persoas nas que 1.000 sexan mulleres, pois é máis doado facer homes, estar a pensar nomes que non en mulleres. Pode ser simplemente unha cousa así. Ás veces tampouco hai unha intencionalidade verdadeiramente de silenciar, senón de plasmar unha idea xeral, tanto a través da iconografía como a través do texto. E iso contribúe negativamente, neste caso, a historia das mulleres. Pode ser iso. Pero tamén poderían sumarse outras consideracións como as que ti estás a comentar. Se ti odias as mulleres, a parte, o sea, que se ti se incluíran as mulleres na parte das revoltas, do populacho que inicia revoltas, tamén supoño que se lle desmontaría o argumento de presentar masculino, revolta, violencia bruta, fragilidade, nobreza, femenino, Sí, tamén podría amosarse ou presentarse desa maneira. Sí. A ti. Cristian? Tenía dos cuestiones que plantear. Una primera, en relación al proyecto Usita y Cátaro que habías mencionado, donde se buscaba ese mayor equilibrio entre la figura masculina y la figura femenina. Y me surgió la duda de si existía otro tipo de proyectos, ya no de carácter violento, sino más bien intelectual, que cuestionasen la situación patriarcal de la sociedad. Claro, me explico. Esta pregunta la planteo en relación con una cuestión que muchas veces se dice de es otra época y había otro tipo de valores, pero que muchas veces nos olvidamos que la gente cuestiona lo que pasa en su día a día. A día de hoy lo hacemos y por mucho que una cosa sea lo normal, pues se sigue también cuestionando y haciéndose lo mismo pasaba en la antigüedad con el esclavismo. ¿Qué pasa? Era normal, pero la gente no, también en ese línea va la palabra. Sí, por ejemplo, los dulcinitas, mujeres que quieran participar más activamente de la espiritualidad, de la religiosidad, en relación a las herejías, sería lo más claro que podríamos ver dentro de ese espacio más intelectual. La querella de las mujeres podría ser otro elemento desde el punto de vista del debate, aunque tampoco plantea verdaderamente
un debate cara al orden patriarcal, propiamente dicho. Al fin y al cabo es Cristina de Pisán la que va a llevar una batuta más convencida al respecto, a propósito. Pero sí, las mujeres también participan de ese tipo de cuestionamientos, sobre todo en el ámbito más intelectual. Lo vincularía a mujeres que tienen una especial sensibilidad espiritual o religiosa. Lo vincularía más a eso, sobre todo asociadas en la plena Baja Edad Media con mujeres que no quieren abrazar la clausura, beguinas, beatas, mujeres religiosas en su conjunto, pero que quieren experimentar más allá de esa manera de vivir sometidas, ya sea al matrimonio, ya sea a un entramado familiar, ya sea a los dictámenes eclesiásticos del clero regular. Creo que podría ser por ahí por donde pudieran ir. Esos movimientos, esas fraternidades de la vida en común, que también están un poco entre lo heterodoxo y lo ortodoxo, también podrían ir por ahí. O sea, sí nos lo podemos encontrar. Mujeres que estén fuera del ámbito puramente espiritual, ahora mismo me resulta más difícil encontrar un ejemplo, o por lo menos no me viene a la cabeza ahora, igual en 10 minutos sí. O sea, que estos planteamientos vienen dados principalmente entiendo que por el propio cristianismo, y entiendo que lo que se trata es mucho de retrotraer a lo que había antes, o es realmente... Yo no lo plantearía tanto así, sino que, o sea, quiero decir, el cristianismo, tomando ese hilo, ¿no? ¿El cristianismo es punto de partida o de llegada? Yo creo que simplemente el cristianismo es la idea en la que están envueltos y eso les hace experimentar con esas formas de vida que, más allá de la vida estandarizada que una mujer tiene en el sentido de casarse y reproducirse, esas otras maneras de vida, por eso las veo un poco más asociadas a la reflexión en clave espiritual, cultura como una asociación con lo espiritual. A eso me refiero más bien. Y por eso me resulta más difícil pensarlo en relación a mujeres que no tengan esa inquietud intelectual religiosa, por así decir. Porque no me viene a la cabeza en este momento ningún caso de mujeres que se planteen una manera de vida diferente, quizá aquellas mujeres que deciden no casarse en un momento determinado. Pero eso es también muy escaso, y más cuanto más avanza el periodo. ¿La otra? La otra cuestión que es más compleja y que trasciende un poco el propio tema del debate, es cómo se puede hacer para la gente que se va a dedicar después a la historia, etcétera, a la docencia, cómo se puede hacer una historia más plural. Para mí es sencillo, yo no sé si lo consigo, pero para mí es sencillo. Si tú explicas algo, sean patrones políticos, sociales, económicos o culturales, que son fundamentalmente las 4 grandes, ¿no?, líneas que podemos seguir, si tú haces un pequeño esfuerzo por incorporar otros casos, porque en realidad las prácticas son a cierto punto muy semejantes entre hombres y mujeres, lo único que tienes es que incorporar modelos, ejemplos, masculinos y femeninos para ver esa pluralidad. Ya luego es diferente si queremos apurar y ver un poco más esas expresiones de lo masculino, lo femenino, que tampoco sería tan difícil o tan complicado. Para mí hacer historia plural es que es la única forma que coge. Y claro, eso nos llevaría a intentar acabar con la historia de las mujeres para hacer historia solo, porque eso también es la virtud que se convierte en problema, ¿no? Necesitamos hacer historia de las mujeres, tener una metodología, un discurso propio, una conceptualización propia, pero termina convirtiéndose en un apéndice que parece un cuerpo extraño, tan extraño que nos incorpora. Y parece que es el ya lo haré, ¿no? Siempre es el ya lo haré. O ya cuando se haga dices, ¿y a qué estamos esperando, no? No debería ser complicado, pero sin embargo aquí estamos.
30 años después, en el mismo punto de partida. Eso os queda a vosotros. Desde mi punto de vista. Sí. El hecho de que la mayoría de veces esa historiografía esté filmada no en la propia historia en sí, sino en cómo llevar esa investigación también muchas veces por hombres, supongo que eso también condiciona la búsqueda, ¿no? Y el poder mostrar esa historia así, que sea más pareja o más igualitaria. Ha podido condicionar, ha podido condicionar. Lo que pasa es que ahora ya no debería condicionar, porque al fin y al cabo también tenemos una sensibilidad distinta. También hay compañeros dentro de la historia de las mujeres que están desarrollando trabajos muy buenos en relación a la brujería, en relación a la cultura testamentaria, en relación a la propaganda, en todas las épocas históricas, por otro lado. Sí que es cierto que dentro de la historia de las mujeres también habría que dar un tirón de orejas. Muchas veces también se considera como algo que no es parte, o se ha considerado mal, como algo que no es parte de los hombres. Y eso también ha sido un error. Eso ha sido un error. Porque si a las pocas personas que les puede interesar o que demuestran una sensibilidad mayor hacia estos temas también se les expulsa, eso tampoco es positivo, ni va a ser positivo y nos estamos convirtiendo en aquello que decíamos que no queríamos ser. Eso tampoco es bueno. Yo soy también de la opinión que la historia se ha ido haciendo preguntas diferentes a lo largo del tiempo. Es cierto que siempre ha habido, conforme más asciende la escala del profesorado, de los académicos, han sido y siguen siendo más los varones, y esto hace que pueda existir no es a veces ni siquiera, desde mi punto de vista, no es tampoco un rechazo o una voluntad, sino más lo que decía Carmina en sus primeras palabras, ¿no? De las había visto, ese profesor las podía haber visto constantemente, no las iba a ver. O sea, ni aunque se las pusieran delante subrayadas, no las iba a ver, porque no era lo que le interesaba. Yo mismamente, cuando hago una lectura, estoy buscando determinadas cosas, o bien obvio, o bien no me puedo detener en esto, o bien no puedo profundizar en esto otro. Es decir, o sea, no estamos exentos ninguno de no llegar igual a veces hasta los límites más insospechados por pragmatismo, puro y duro. Pero quizá ahora ya esa excusa también empieza a adolecer más, a que sea más difícil de mantener. Entonces, pues bueno, me gustaría pensar que eso tiene que cambiar, que va a cambiar forzosamente. Forzosamente no porque lo obligue la legislación, que creo que tampoco eso es bueno, porque ¿de qué nos sirve obligar si se sigue dando lo mismo? Podemos hacer un temario y que estén pero no estén. ¿Qué más da? ¿No? Al fin y al cabo lo que hay que tener es voluntad. Y eso es quizá lo que nos falta a veces. Esa pereza que se acusa a las mujeres medievales, pues la tenemos nosotros mucho más. Referente para la gente incluso del pueblo, ¿no? Como esa mujer que sí que las armas y que sobre todo para cambiar en este caso el sistema de herencia muy complejo, ¿no? Y donde ella consigue que su hijo que no podía ser siempre evidentemente estaba dentro de lo católico y porque no era imposible, ¿no? Pero ella salía un poco de ese punto. Sí, sí, es cierto. Es un ejemplo, antes lo he señalado simplemente por las defensas, pero verdaderamente es así. Hay mujeres que, pues bueno, hacen un poco la norma a su manera, porque tienen también la posibilidad de construir la ley un poco o que la ley se amolde a sus necesidades. Al fin y al cabo, el poder no entiende tampoco de género en un momento determinado. Bueno, tenía un par de preguntas. La primera es,
como has comentado, la representación de mujeres en miniaturas es una rareza. Y en este caso me llama la atención que, referido a las crónicas de Froissart, que son las primeras que has tocado, en diferentes manuscritos que recogen los mismos acontecimientos, la misma batalla, los mismos asedios, parece que hay una arbitrariedad a la hora de representar a estas mujeres. Por ejemplo, en el manuscrito que traes tú es el 2649, creo que memoria, y en el 5189, cuando se está narrando el asedio de Kennewood, en el que participa la duquesa de Bretaña, en la serie que has traído tú y que forma parte de la portada de la presentación, no aparece por ninguna parte la duquesa representada. Sí, y al revés, en este sí, que de hecho aparece en las murallas, representada en una perspectiva tolemaica en relación con los otros soldados que hay por el paso de ronda, como ella en el medio, arrojando piedras. Y también en la misma miniatura, la escena en la que tiene que huir de la ciudad, ya que para poder refugiarse. Y claro, llama la atención que se la representa con un tocado típico del norte de Francia. Sin embargo, aparece en la huida con una armadura en la parte superior del torso, la parte inferior sería una falda, y montando a la manera masculina. Que claro, aquí en una misma serie, cuando se trata de la jacquerie, no aparecen las mujeres por ninguna parte, centrándose en el rescate de las mismas y la masacre de campesinos. ¿Cómo podemos ver aquí esta representación tan arbitraria? Si tiene que ver más con el propio contexto donde se realiza, que es esta Borgoña de finales del XV en su mayoría. ¿A qué se puede ver esta arbitrariedad? Va un poco en relación a lo que comentaba Uxío antes. Es una arbitrariedad difícil de explicar, más allá de lo que sepa el iluminador, de la relación que pueda tener con los textos. Hay veces que se componen las miniaturas a destiempo del texto y eso también puede condicionar el resultado final, los intereses que pueda tener quien encarga el manuscrito. Es difícil determinar esas arbitrariedades. Es interesante, en cualquier caso, lo que narras. Es cierto que también hay otras tantas mujeres que son ellas las que defienden las villas. Aquí quería mostrar un poco una perspectiva general en relación también más a lo social, o intentando vincularme a lo social y no puramente a lo administrativo, señorial o político en este caso. Pero es difícil poder determinar o por lo menos para mí como historiadora, quizá alguien que conozca verdaderamente el propósito de las iluminaciones, un historiadora del arte, puede quizá dar una visión diferente, interpretar las figuras de una forma diferente. Pero en mi caso llega un momento que me es más complicado. No sé a qué puede deberse en un momento determinado. Bien. Y por otro lado, al hablar de las mujeres husicas, dentro de la gran excepción que representa esta rebelión en el mundo europeo medieval, parece que es la única en la que realmente participan ellas, en ese tono de autodeterminación y de lucha por una identidad propia, que es el mundo de Bohemia dentro de la esfera del imperio alemán, pero que yo me pregunto hasta qué punto participan de ella por los cambios en la doctrina e interpretación del cristianismo que pueda haber, donde empieza y se nos acaba la necesidad real que puede tener Jan Žižka a la hora de dirigir y comandar las tropas, de contar con el mayor número posible de efectivos a la hora de diseñar las campañas, cómo pensar las batallas.
en este caso con la mención de los Wagenburg, sí que le concede una gran ventaja frente a la caballería imperial. Claro, es curioso porque tenemos 100 años antes la rebelión de los cantones suizos, que acabarían formando la Confederación Helvética, en la que no aparecen mujeres por ninguna parte y vamos a tener una necesidad de reclutar y reunir la mayor cuestión posible para hacer frente a un enemigo que, desde el punto de vista teórico, cuenta con un mayor número de efectivos, una mayor capacidad táctica y de movilización de tropas. Hay, por un lado, dos cuestiones, ¿no? Una cosa es que no aparezcan citadas y otra cosa es que igual la naturaleza de la fuente no propicie, ¿no? Que queden reflejadas, por un lado, en el caso de las suizas. Por otro, en el caso de las mujeres de Bohemia, creo que habría que unir no solo esa necesidad de efectivos, sino también lo que tú comentabas, esa mayor igualdad que se está propugnando y ese sentimiento de pertenencia a algo común que se lleva a cabo en el caso de las tauritas y quizá la trayectoria histórica que acompaña a esas mujeres, porque son diferentes casos, diferentes elementos los que llegamos a conocer que da una sensación de una... Yo es que no conozco el caso, ¿no? de la política propiamente bohemia, pero creo que es interesante, teniendo en cuenta esa trayectoria desde la fundadora, diferentes mujeres, las reinas, que ellas en Hungría las reinas también pueden gobernar. O sea, son toda una serie de pequeñas cosas que a la hora de la verdad, aunque puedan parecer que no tienen conexión, sí que están mucho más interrelacionadas. Y quizá esa consideración femenina desde una perspectiva histórica sea o esté detrás de la explicación que lo pueda justificar. Del mismo modo que podemos ver en Inglaterra o que podemos ver en Castilla, es decir, en lugares que o pueden las mujeres gobernar y han tenido diferentes tipos de responsabilidades a propósito, o se están más familiarizando con ellas desde diferentes perspectivas. Yo creo que ahí una perspectiva comparativa podría ser interesante también a propósito, desde mi punto de vista. Carla, dime. Quizás, además de esa falta de atención que se pone en los estudios a la conflictividad femenina y esa mayor vinculación o presencia de vinculación de las mujeres con la violencia, habría también que señalar la falta de referencia a la menor vigilancia por parte de figuras masculinas, que también se suele dejar de lado. Y ello me lleva a pensar que quizás, si piensas que esto está relacionado también con que al final la comunidad investigadora acaba cayendo en estos estereotipos de género que también están presentes en la cronística medieval de mujer pacífica y hombre beligerante. Totalmente. Totalmente. Es que eso es algo que también merecería mucho la pena reflexionar y estudiarlo en profundidad. Parejas en las que él juega más el papel femenino y a la inversa, ¿no? Y cómo eso también suele dejar un testigo porque es algo negativo. Y cómo es que incluso pasa con los reyes católicos, ¿no? De esa figura que pueden representar Lucio Marineo Sículo, cronistas que vienen de Italia y que ellos pues se hacen de cruces, ¿no? Es que aquí la reina es el rey es la reina, como de qué desorden es este, ¿no? Entonces eso es algo que hay que estudiar mucho. Esos reyes que están más volcados a lo intelectual, a la cultura, que no hacen la guerra, esos no son buenos reyes. Y verdaderamente para nosotros parece que todos los reyes son iguales, todos los reyes son buenos, todos se han ganado ese... no son excepcionales, son una regla, todos ellos, ¿no? Como mucho, pues eso, podemos tener a un Enrique IV, porque no cumple además con la función más viril, que es la reproducción, ¿no? Pero verdaderamente tampoco es así, es una construcción a posteriori. Es algo en lo que merece mucho la pena estudiar e investigar.
Gracias. Claudia. Relacionada con de que as mulleres están consideradas como menos beligerantes. Pois, ora, a ver, non sei se pode ter algo que ver, pero esa concepción de que o sea, non é que a muller non sexa violenta, sino que é dunha maneira distinta ao home, ou polo menos está así. A muller é como máis sin honor, como traicionera, como por a espalda. Astuta. Sí, sí, sí. La mujer, como mucho, es astuta, no es tanto inteligente. No todas, ¿no? Evidentemente, hay mujeres sabias. Pero sí, es completamente lo que estás señalando. La mujer es civilina, es artera, o sea, incluso las cosas buenas se pueden hacer malas, ¿no? De eso la Edad Media pues sabe mucho, ¿no? La dialéctica tiene esa capacidad de ver las dos caras de la misma moneda y cómo se enfrentan. En el caso de las mujeres es que pasa exactamente así. Mujeres viriles, cuando son muy positivas, ¿no? La virago por excelencia puede ser Berenguela, Berenguela de Castilla. Esas mujeres que son mujeres o un hombre en un cuerpo de mujer, se llega a decir. Bernardo de Claraval lo dirá de Melisenda, de la reina de Jerusalén, cuando muere su marido. Le escribe una carta en la que le recomienda tienes que sacar al hombre que hay debajo de la mujer. Que no se pregunte nadie dónde está el rey de Jerusalén. Tú eres el rey de Jerusalén, en lo que tu hijo no pueda gobernar. Es que es brutal. O sea, es una dicotomía clarísima. El autor de La Compostelana también lo va a decir. Pobre del reino, que se guía con ruegos y con halagos y no con la ley y la justicia, porque está gobernando Urraca. Pobre del reino que tiene que gobernarlo una mujer y no un hombre, que es lo que tiene que hacer. Eso es clave, ¿no? Esa mirada en torno al género. Solo hay una manera de ser mujer, aparentemente. Luego ya vemos que no. Y en función de quién paga, así le veremos a esa mujer o no. Si ella paga y tiene esa posibilidad de decir, bueno, yo te pago para que hagas una crónica, la caracterización no va a ser negativa. Pero si otro escribe, pobre de ella. Eso también es muy interesante. Es una muy buena idea. Podemos ir xa. Bueno, moitas grazas a todos por asistir e, sobre todo, pola vosa participación. E, bueno, en fin, espero que vos gustase. Moitas grazas.